O proxecto Boiro Libre de Plásticos, impulsado polas Concellerías de Medio Ambiente e Promoción Económica, busca reducir a pegada contaminante deste material, ao tempo que conciencia as novas xeracións sobre a necesidade de limitar o seu uso e fomentar a reciclaxe. Con este fin, o Concello adquiriu unha máquina recicladora ao abeiro dunha subvención do GALP Ría de Arousa, que convirte o plástico en obxectos cotiás para darlle unha segunda vida. Temos un sector como o mesilloeiro, por exemplo, que utiliza para a súa produción elementos plásticos, como son ser os palillos, que acaban moitas veces nas nosas playas. Concienciados desta situación, o que adoitamos foi facer un proxecto no que se adquiriron, por unha parte, unhas máquinas que nos permiten granular o plástico, logo inxectalo en uns moldes para darlles unha segunda vida a estos plásticos que recuperamos. Por outra parte, adquirimos tamén algunhas das recollidas que se foron facendo nas praias de Boiro. Enviáronse tapóns e distintos refogallos de distintos materiais plásticos e nos fabricaron uns bancos que pronto veremos colocados probablemente nos clubes náuticos do Concello, tanto no de Barraña como no de Cabo de Cruz. Dende o Concello están a realizar charlas e actividades formativas cos centros escolares para implicar os máis novos no cuidado do medio ambiente. Esta mañá un grupo de estudantes do IES A Cachada asistía a unha demostración do funcionamento da máquina. Transformaron en macetas e peonzas os plásticos que eles mesmos retiraron da praia en xornadas anteriores. As pezas que se producen aquí son obxetos, digamos, de uso cotiá, incluso, pois, ao mellor, unhas macetas, uns maceteiros, quero decir, unhas peonzas, unhas bases para sustentar os teléfonos móviles,